Como sempre, empezamos dándolle ao programa de Ardora e temos que dar a executar, porque é un portable e ten que descomprimirse de todas as veces que imos a facer as actividades. Ben, agora xa acabou de descargar e vais-nos a abrir a pantalla para indicar onde guardamos as carpetas que utilizamos. Utilizamos a carpeta que xa temos no noso ordenador creada do día anterior, que era a de Ardora BFAC. Perdón, abaixo. Aceptar. Aí mesmo, aí sería para meter arquivos de son. Nos, en vez de telos con a extensión AU, temos WAV, pero isto é o mesmo. Aquí son os arquivos que xera o propio programa Ardora. E por último, aquí serían os arquivos HTML, que son os das páxinas web. Aceptar, le damos ya, ok. Agora a rutina é sempre a mesma. Arquivo, nova actividade, e de aí seleccionamos a actividade que queremos neste caso, e imos a coller unha actividade con gráfico e colorear según lenda. Neste tipo de actividade o único que hai que ter en conta é que o gráfico ten que ser un gráfico GIF. E hai que tamén prestar atención ademais da extensión ao tamaño. Se vemos que o tamaño é excesivo, non hai problema porque xa o mesmo programa nos avisa, saca aquí unha mensaxe onde nos di que é demasiado grande. E despois, se o vela vemos nós que non se adapta ben, o que podemos facer despois é cambiar en opcións, aquí en opcións de execución, perdón, en páxina web, cambiar aí o tipo de pantalla e entón veríase mellor. Ben, agora simplemente é texto e lenda. Aquí poñémoslle o nome da cor, se queremos, senón tamén funcionaría, amarelo, e aquí seleccionamos a cor. Inda que non se vaya a ver, ímolo escribir. Despois hai verde, por exemplo, e escollemos verde. Se non houbera a cor que desexamos poñer, por exemplo, iríamos aquí abaixo a definir cores personalizadas. Aceptar. Vamos aí. Eu que sei. Aquí o primeiro selecciono a cor e despois poño o nome, eso é igual. Sempre que podemos escribir está así en cor amarela. Se non xa non nos deixa escribir. Puxemos amarelo, verde, marrón. Aí poden ir os acentos. Onde non poden ir acentos é nos arquivos, porque despois dá erro, nin acentos, nin ñes. Eso como sempre, como pasaba en Hot Potatoes e en casi todos os programas, para que despois non haxa conflito según o navegador co que se vexa. E aceptar. Ben, cando xa estemos todas e que quixéramos poñer máis, seguiríamos poñendo. Se estemos todas, damos aquí o ok, o verde. Bueno, esquecinme. Aquí, cando lle damos ás cores, se non estamos conforme co resultado final, aquí cancelamos todo. E se queremos borrar unha en concreto, por exemplo, quereríamos borrar esa, damos aquí a mão, e entonces borrase. Bueno, este é o antivirus que sai a veces por aí. E volveríamos a poñer a que quixéramos, non? Ca mão, borrase. E ca cruz vermella, e con esta cruz vermella, borranse todas. Damos ya ok. E agora o paso seguinte era mirar opcións de execución. Bueno, aquí tiñamos tamén a posibilidade de colorear según lenda, ou se son os máis pequeniños, podemos poñer coloreado libre. Aquí danos o que puntúa cada resposta correcta. Aquí temos para borrar a última cor que se lle asignou, se lle puxamos unha lenda, pero máis práctico eu creo que casi neste caso en concreto é poñer cor libre, porque así tamén vese a diferenza de uns ou outros e comparan a creatividade. Ben,
Nas opcións de execución, a mensaxe de felicitación pódeselle meter un arquivo de son, por exemplo, que sei, atinaches ou ben feito o que queiramos. Entonces, damoslle, pois, non sei, ben feito. Doble clic e xa nos queda aí. E a mensaxe aquí sería mensaxe escrita. Sería... Aquí, se queremos cambiarlle o tamaño de fonte para que me salga máis pequeno ou máis grande, sería aí. É o tamaño de fonte da mensaxe que sae cando se di que se remata o exercicio. Aí o tamaño da fonte é o aspecto que estas son as cores que aparece. Negra é a letra, os botóns aparecen este que entre azul e gris, azul clariño, a selección cando podemos escribir é amarela e o fondo branco. Agora, na páxina web, aquí, pois, colorea a árbore de Nadal, por exemplo. Que aquí podemos poñer o que queiramos, é simplemente o que lle vamos mandar facer. Podemos suliñalo e poñelo en negrita, poderíamos lle poñer un pouquiño máis grande, por exemplo, 16. Bueno, para cambiar o tamaño de letra e todo ten que estar activado. Agora, aquí o título da ventá, pois eso, actividade, colorear, simplemente. Que isto xa é opcional, non? E aquí, se queredes que figuren as liñas de separación como da outra vez xa as puxemos, imos a seguir poñéndollas. Entonces, porque despois ímolas empaquetar todas as actividades que fagamos, ímolas empaquetar nunha, como se dixéramos, única actividade. Aquí, o tamaño da actividade, este é o que ven por defecto. Se eu debuxo un pouquiño alongado, pois eu cambiaríalle, por exemplo, así, para 920 e aquí para 400, que isto é un pouco ensayo, non? Se non nos podemos probar, que está antes, se nos queda pequena, pois aumentaríamos xa aquí, e se non xa non faría falla. Aquí nas actividades de score sería para o final, en principio, como puntuación, sempre puntuamos sobre 10, pois xa nos vale o que trae por defecto. Entón, agora, imos ver como nos queda, para ver se se adapta ao que queríamos facer. Xa sabedes que se hai algunha pantalla de internet aberta, vai nos sair unha mensaxe de que a ten que cerrar, que ten que cerrar o explorador. Ben, vedes, aquí, se a puxéramos máis pequena, pois seguro que se nos cortaba a imaxe un cachiño. Agora simplemente hai que picar, cando picamos xa se ilumina aí, é onde a que iramos poñer, non? Que queremos poñer verde, pois as zonas todas que son de verde, ímolas marcando. Vermello, pois algunha boliña lle poñeremos vermello. Despois laranxa, pois ala. Bueno, cambiei. A ir, porque eles van probando se quero poñer marrón, pois ten que estar activada, Bueno, e así seguiríamos facendo todo o que quixéramos adornar, non? Se cambiamos aí, pois nos confundimos, pois volvemos arriba e volvemos outra vez a poñerlo. Entonces, aquí, pois hai que ir con máis tino para que se pinten. Canto máis menudiño é o debuxo, pois ao mellor hai que darlle 2 veces, depende do como este. Vale, con isto xa teríamos feita a actividade. Se nos gustou como quedou, pois agora o de sempre, guardala. Temos que guardala no segundo que aparece aí. O primeiro é para guardar unha vez que xa ten posto o nome, pero polo de agora, como non lle tiñamos posto, esta é a de guardar como. Entonces, eu que sei, poñemos árbore Nadal. E damoslle a guardar. E despois damoslle a publicar, que tamén lle daríamos, pois, eu sempre lle poño o mesmo nome para non liar. Entonces, árbore Nadal. Non hai que deixar espazos, non hai que poñer guións, non hai que poñer letras mayúsculas, non hai que poñer ñes, non hai que poñer tildes. Entón, contarlle ok, xa está.
E con isto xa poderemos pasar a facer unha nova actividade. Imos para arquivo, nova actividade, sin levantar o rato para que non se nos desplace. Vamos ao que sei, a panel gráfico,